Varela de Montes decía, alá polo ano 1847, «Las glorias de los antiguos no empobrecen, no rebajan las nuestras. Glorias hay para nosotros y gloria para todos. La edad presente os la concede, y la futura será aún más pródiga, no lo dudéis». Tendo en conta esta reflexión, levouse adiante esta mostra, a Minerva Compostelá as súas glorias, coa que se pretende honrar a algúns dos seus máis egrexos membros e tamén poñer en valor unha parte do patrimonio artístico, bibliográfico e documental que esta universidade conserva. Esta exposición se concreta no Colexio de Santiago Alfeo, o Colexio de Fonseca. Está na súa parte dianteira. Estamos no Salón Artesonado de Fonseca, que é un sitio moi importante na nosa universidade. Esta foi a súa primeira aula xeral de teoloxía. Pois ben, esta parte inicial da exposición tamén se complementa co que hai ao outro lado do vestíbulo, que é a capela e a sacristía, que son 4 espacios fermosísimos do século XVI no seu terceiro decenio. Pois ben, aquí nesta sala, a sala do Salón Artesonado, é onde se recrea o que foi a Biblioteca Xeral da Universidade, tal como se chamaba naquel tempo Biblioteca Pública, que estaba colocada no primeiro andar da Real Universidade Literaria de Santiago, o actual edificio da Facultade de Xeografía e Historia. No plan orixinal do edificio da Real Universidade, cando este tiña tan só, ademais da planta baixa, outra máis, a Biblioteca Pública dispoñíase na súa planta superior, ocupando a parte norte. Dende o que se di no anuario de 1882, sabemos que ocupa un vasto salón que chama a atención de naturais e estranxeiros pola súa extensión, andel, variadas encadernacións e orden de colocación, constituindo seguramente a xoia máis prezada de Galicia. O andel foi realizado por Ramón Pérez Monroi atendendo a un deseño de Pérez Machado e se leva a cabo entre 1785 e 1789. Os libros non se ían a colocar, pois, alí ata 1790. Hai que ter en conta que o balcón de ferro batido que pecha o piso superior dos 2 niveis da Biblioteca Compostelá servía para expoñer, en palabras de Varela Orol, un programa iconográfico que buscaba, ademais de simbolizar a unión das artes e as ciencias, o recoñecemento dos doantes da biblioteca. Neste sentido, nunha descripción de vida a Morguía, tamén de 1872, dinos ao respecto: encostados ao fermoso balconaxe de ferro batido que coroa o corpo principal e sepáralle do segundo, hai varios retratos de colexiais de Fonseca, catedráticos de universidade e favorecedores deste centro. Para realizar a selección bibliográfica que acompaña esta mostra, tivemos en conta fundamentalmente como obxectivo reforzar o relato expositivo. E atendimos a 3 criterios. O primeiro deles é representar precisamente ese carácter de benfeitores de moitas das persoas que están aquí retratadas. É o caso de Manuel Ventura Figueroa, de Jacobo de Parga y Puga ou de Felipe de Castro. Temos recollidos algúns exemplares das súas bibliotecas persoais que se incorporaron á súa morte á biblioteca da universidade e con exemplares que en si mesmos xa teñen un valor bibliográfico notable. Por exemplo, o Orlando Furioso, pertencente a Jacobo de Parga y Puga, é o exemplar máis antigo que temos aquí recollido e, ademais, é unha edición que ten de 1575 e ten algunha anotación de expurgo. Pero tamén temos a primeira edición das Rimas Humanas e Divinas do licenciado Tomé de Burguillos, de Lope de Vega, ou unhas rimas de Camões. Tamén temos 2 exemplares da biblioteca de Manuel Ventura Figueroa que estiveron na coñecida sala de libros prohibidos desta universidade. Ou no caso de Felipe de Castro, debemos destacar tamén, e enlazamos co segundo criterio tido en conta, coa súa faceta como traductor, co cal, ademais de doarnos unha colección verdadeiramente notable, el tamén fixo a traducción dun tratado de arte e no que se recollen ademais cartas, por exemplo,
como a de Michelangelo Buonarroti. Este segundo criterio, o de reflectir a autoría dos textos aquí recollidos pertencentes a algún destas persoas aquí retratadas, ten quizáis o seu máximo expoñente na lección inaugural de Varela de Montes, que ademais sirve de leitmotiv desta mostra. Esa lección inaugural, que é unha das cerimonias que seguimos facendo na actualidade, e está acompañando precisamente ao retrato de Varela de Montes. Pero poderíamos citar como autor tamén a Alonso de Montenegro, unha obra ben curiosa que é o Itinerario para párrocos, que facendo tamén unha analoxía co mundo da universidade, podería ser equivalente ao que hoxe nós consideramos unha bibliografía básica para os nosos estudiantes. Por qué? Porque ese Itinerario para párrocos foi o libro de referencia para todos aqueles sacerdotes que exercían a súa labor pastoral en América. Temos, ademais, a edición Princes do século XVII dunha obra que coñeceu moitas edicións posteriores porque, insisto, foi moi empregada na súa época. E o último criterio, ilustrar sobre a vida, a obra, a época de algunhas das persoas aquí retratadas. En ese sentido, temos que facer, evidentemente, mención á escrita do reitor Viñas, recollido no anuario da Universidade, na que ordea a colocación xunto ao estandarte do batallón literario do retrato de Rodil. Pero, ademais, podemos, achegándonos un pouco máis á actualidade, recoller as contribucións que membros da nosa universidade fixeron sobre algún dos retratados. En ese sentido, podemos citar ao padre García Oro, que fixo unha monografía sobre Diego de Muros, ou a anterior directora do Arquivo Histórico Universitario, María José Justo, que fixo unha contribución no catálogo da exposición do quinto centenario sobre Gómez de Marzoa. En definitiva, do que se trata é de, cunha pequena mostra bibliográfica, contribuir ás múltiples lecturas que esta exposición nos permite. No ano 1882 figuraban 22 retratos nesta biblioteca pública de Santiago de Compostela. Os máis antigos eran os de Felipe de Castro e Ventura Figueroa, personaxes que regalaron importantes coleccións de libros a esta biblioteca. Despois chegarían ata aquí os de Alonso de Fonseca e Diego de Muros, importantísimos no que é o punto inicial desta universidade. E despois, os que chegarían ata aquí serían unha serie de retratos que proviñan do Colexio de Fonseca e que habían sido todos eles regalados por Fernández Varela. Todos eles se distinguen porque teñen a beca de Fonseca, ese pano vermello, como elemento identificador. Os últimos cadros que aquí chegaron foron os de Lopo de Marfoa, que está nos inicios tamén da universidade, co estudio primeiro do ano 1495, e tamén os que fixo Dionisio Fierros, concretamente o Marqués de Rodil, que se engade a él o que é o estandarte de literarios, e, por último, o de Varela de Montes, xa no ano 1874. Xa desde os primeiros tempos da posta en marcha do Colexio de Fonseca, debeuse honrar a personaxes de relevo mediante un vítor. A súa factura ia plasmarse a partir do primeiro terzo do século XIX, en obras pictóricas nas que se conxugan o recoñecemento a un determinado personaxe a través dunha imaxe de cariz alegórico e unha lenda como testemuño de seus méritos persoais. Consérvanse algún que gardou o Colexio de Santiago Alfeo ou Maior de Fonseca. Outros foron concebidos para dispoñerse sobre as portas e outros espazos elevados do claustro da Real Universidade na súa planta baixa. Cando xa non houbo espazo para dispoñer máis, continuaron facéndose, agora para o primeiro andar do mesmo edificio. Nos últimos anos, tamén, facultades como a de Ciencias Políticas e a de Dereito promoveron o mantemento deste bello costume universitario. Estas personaxes ilustres, as que quixo honrar a Universidade de Santiago a través dos seus vítores,
Tamén deixaron a súa pegada documental na institución, materializada fundamentalmente a través dos seus expedientes académicos, pero tamén noutros testemunhos documentais que dan conta da súa actividade docente ou filántropa coa universidade. A hora de seleccionar as pezas documentais que se amosan nesta exposición, o criterio a seguir foi o de intentar amosar ao público na medida da posible unha variada tipoloxía documental e tamén o de resaltar aqueles documentos que daban conta de algún aspecto importante da súa traxectoria vital ou académica. En base a esta premisa, o primeiro exemplo que traemos é o libro primeiro de graus da Universidade de Santiago, iniciado en 1568. De igual modo, podemos atopar nesta exposición desde unha real cédula do Consello de Castela ata a folla impresa da revista El Magisterio Gallego, coa noticia do falecemento en 1888 do reitor Antonio Casares, xunto co seu gravado co retrato alegórico da personaxe. Tanto a folla de estudos de Eugenio Montero Ríos como alumno da Facultade de Dereito, como a matrícula en varias materias de Medicina de Castelao ou as disertacións para obter o grau de licenciado en Filosofía de Domingo Fontán escritas en latín en 1811, ou o discurso para obter a súa vez o título de doutor en Filosofía e Letras de Joaquín Díaz de Rábago. Tamén teñen cabida nesta exposición os testemuños documentais das accións filántropas realizadas a favor da Universidade de Santiago, como vemos exemplificado, por exemplo, no catálogo das obras doadas por Jacobo María de Parga y Puga no ano 1850 ou no memorable traballo realizado por Gumensín Augusto para conformar a magnífica Biblioteca América. Neste caso, traemos como exemplo unha carta dirixida polo propio Gumersindo Augusto no ano 1909 ao director da Biblioteca da Universidade de Santiago. E tamén podemos traer, gracias á colección fotográfica da Universidade de Santiago, dúas fotografías realizadas en Bos Aires en 1921, onde se pode ver o retrato en grupo da Comisión Protectora e da Comisión de Damas da Biblioteca América, onde aparece retratado o propio Gumersindo Augusto. Mención aparte merece a fotografía marcada realizada por Casado alrededor de 1919, onde aparece o retrato en grupo dos catedráticos e alumnos da Facultade de Medicina de Santiago. Nelas aparece Jimena e Elisa Fernández de la Vega, consideradas as primeiras licenciadas da Universidade de Santiago, como ilustra o Vítor realizado en 1995 na súa honra. Polo tanto, esta fotografía ten unha enorme trascendencia por varios motivos. En primeiro lugar, porque foi realizada poucos anos despois de que se autorizase en España as mulleres a realizar os estudos superiores. E tamén amosa a dúas alumnas brillantes da Universidade de Santiago que obtiveron a Gran Cruz de Alfonso XII polo seu excelente expediente académico que custodiamos no Arquivo Histórico da Universidade. Na sacristía, o que se presenta é o Museo Virtual da Universidade, que, ademais de ser isto, aporta a información dos códigos QR que están distribuídos nas dúas salas desta exposición. O Museo Virtual da USC é froito de 5 anos de traballo e alberga preto de 1000 bens inventariados aos que xa se pode acceder de balde. É este un proxecto aberto, vivo e en permanente evolución que irá ampliando progresivamente os seus contidos. Así, o apartado da páxina web denominado Coleccións recolle unha selección de 100 pezas singulares reunidas nos bloques Contemporánea, Espazos, Retratos e Vítores. A través do apartado Itinerarios, pódense visitar conxuntos de bens agrupados segundo a algunha relación temática que poderá ir variando co tempo. No apartado Localización contéñense as pezas segundo a súa situación por edificios da universidade. O apartado Explora é unha ferramenta de busca que permite acceder á totalidade dos bens realizando procuras por título, autoría, data ou localización. Por último, tamén existe a posibilidade de crear un museo propio premendo na icona con forma de corazón nunha obra que a persoa usuaria quere gardar e ir así conformando unha colección persoal. Para concluir, esta exposición é histórica
pero seguindo o dito de Varela de Montes, o mellor, sin dúbida, para esta universidade é o que está por vir.